na organización do evento o Concello de Redondela, a Biblioteca e a Ampar Destino Otero. Participan tamén con nos a Escola de Educación Infantil a Marisma e o Instituto de Educación Secundaria Illa San Simón. E por último, agradecerlle a todos os que fixeron posible esta actividade. Persoas, organismos, centros educativos, moitas grazas a todos. E agora vos doulle paso á coordinadora de toda a actividade, a coordinadora de biblioteca do noso centro, Gena. A coordinadora do equipo de biblioteca do CUP Santa Mariña e coordinadora tamén de actividades, quero en primeiro lugar encamendar las grazas a todos os implicados no desenvolvemento desta actividade. En primeiro lugar, quero dar as grazas ao Concello e a Biblioteca Municipal como coorganizadores. En segundo lugar, os coles que participaron con nos, a Escola Infantil a Marisma e o IES Illa de San Simón. E por último, e moi especialmente a nosa AMPA e os meus compañeros e compañeras pola súa generosidade no esforzo. Dito isto, quero dicir que estamos hoxe aquí moi felices vivindo un soño. Un soño que empezou o ano pasado en o que imaginamos a varios centros educativos de Redondela compartindo a máxia das palabras, das historias, dos libros e, sobre todo, en algúns dos espazos naturais maravillosos que temos na nosa vida. Queremos que os nosos nenos aprendan a apreciar a lectura, sobre todo cando se fai en compañía. E por iso que damos as grazas, agradecemos moitísimo a todos os que estades hoxe aquí para compartir con nos lectura na rúa. E por último, imos empezar xa co programa previsto, entón imos a dedicar uns minutinhos a lectura compartida. Esa é a nosa homenaxe particular ao libro, o noso amigo, compañeiro de todos os días. Empezamos xa, recollendo os libros. Thank you.